Pois moi bons días a todos, moitas gracias a todos e a todas, moitas gracias por vir, por estar aquí. Onte tivemos unha xornada, creo eu, máis que interesante, coñecendo as realidades do País de Gales, coñecendo un pouco da realidade do País de Gales, un pouco da realidade de Quebec, do País Vasco e de Cataluña. E hoxe toca nos empezar xa coa nosa realidade. E esta primeira mesa céntrase basicamente nunha cuestión, nunha pregunta. Que nos medios audiovisuais falamos galego está claro, pero que galego falamos xa non está tan claro. Eu non me quero estender porque, ademais, temos, creo que non demasiado tempo, e o tema, a pouco que profundicemos, vai dar, creo eu, para bastante polémica. Entón, non vou perder tampouco demasiado tempo en facer presentacións, basicamente nos coñecemos todos, pero sí, permitídeme que, a modo de introdución, eu presento-vos, e se non vos importa, fagos unha pregunta. A partir de aí, se tedes algo preparado, pareceme estupendo, falades o que queirades, pero, co vosso permiso, eu fago-vos unha pregunta. Entón, pois empezamos pola dereita, Charo Pena, actriz e directora de dobraxe, desde hai moitos anos, e unha das profesionais máis cualificadas en Galicia. Non vamos a enumerar nin as películas, nin moitos dos seus traballos, porque sería moi extenso, pero sí dicir que foi unha das persoas que máis en contacto están cos actores e as actrices galegas cando se teñen que doblar nesas películas que a priori son galegas, pero que realmente non o son hasta que pasan, por dicirlo de alguma maneira, polas maus de Charo, en moitos casos, hasta que se doblan ao galego. Entón, a miña pregunta, así moi rápida, é para, de verdad, para un pouco de presentación e coñecernos un pouco. A miña pregunta, así moi rápida, Charo, os actores e actrices galegas teñen problemas a hora de doblarse a si mesmos nas películas, e non falo de problemas técnicos, falo de idioma. Sí. Bueno, é unha resposta rápida e concreta. Xerardo Couto tamén é actor e aparte disso, ten publicados moitos artículos sobre traducción, participou en moitos congresos, pero cando ten que gañar cartos dedícase a dobraxe. Unha pregunta rápida, Xerardo. Cando en dobraxe temos un texto, un original que di fuck you, cando traducimos vai rañala, estamos traducindo ben? Eso sería, depende da función comunicativa que teña aí o expletivo ese, non sei. Depende do contexto. Sen fora do contexto non me atrevería... O sea, pode ser porque é un cálculo lingüístico e os cálculos teñen que estar prohibidos ou hai que ter moito cuidado con eles. Pero, en principio, bueno, depende do contexto, podría ser unha traducción axitada. Pero hai que ter en conta que a dobraxe é un modo de penetración dos anglicismos dese tipo. Hai que ter cuidado a hora de dobrarlo. Moi ben. Bueno, Enrique Rivadulla, coñecido por toda a profesión desde hai moitos anos, ele é presidente da Asociación de Guionistas. Sí. É un guionista, un home que leva vinculado ao mundo da televisión. E, bueno, a mí, con respecto aos guionistas, ocorrenseme sempre moitísimas preguntas, pero unha moi clara e que me gustaría que me contestaras tamén brevemente. Os guionistas galegos pensan en galego
e escriben en galego ou traducen, pensan en castelán e traducen e escriben en galego? Eso é facilísimo de contestar. Vivimos nunha sociedade, unha cultura colonizada, entonces a maioría dos guionistas galegos, sobre todo os que levan anos na profesión porque teñen unha idade xa avanzada, non pertencen a unhas xeracións actuais onde hai un problema do idioma e que todos supoño que coñecemos, pero en xeral os guionistas si pensan en galego, falan en galego, se expresan en galego e tratan de escribir en galego. Outra cousa, cando decimos de que vivimos inmersos nunha cultura colonizada, pois quer decir que moitas veces por cuestións do que demanda a industria, pois se ven obligados a escribir en español, e digo claramente se ven obligados, nunca é a súa vontade. Os guionistas galegos claramente temos unha vocación de construir un audiovisual galego, porque entre as cousas claras que temos, e digo temos porque sei perfectamente que esta é unha idea que é mayoritaria, os guionistas galegos sabemos que traballamos no audiovisual dunha nación, claramente, e a partir de aí o noso idioma único de expresión é o idioma galego. Moi ben, pois só nos queda Paco Lodeiro, actor, presentador, director de programa, produtor, non, sí, tamén, non? Depende. Depende do que... Teño días. Ten días, pero, bueno, está claro que un home da pantalla e da radio, un home que tamén utiliza o galego como ferramenta de traballo, e máxime no programa que ti levas e dirixes. E, bueno... Cifras e letras. Cifras e letras. Hai que facer un pouco de promoción aproveitando. Bueno, se tedes decodificador na casa, sintonizade, por favor. Dos que contan, digo, despois para doxar esas cousas. Se non, dá igual. Pois, eu non sei se facerche esta pregunta como presentador, pero os presentadores de televisión utilizan a lingua e o galego como ferramenta útil e directa de traballo, pero ás veces dá un pouco a sensación, e bueno, non vamos a meternos con ninguén especialmente, pero que algún grupo como se tivera un idioma un pouco especial, un pouco propio. A pregunta é, por exemplo, en deportes utilizas un lenguaxe propio, un idioma propio. Sí, en deportes, distinto. Eu creo que en deportes hai non teño, o meu vocabulario non me permite expresar como sería isto, pero unha variante dialectal ou algo do sector deportes, non? Eu acórdome especialmente un xogador do Barcelona chamado internacionalmente Cocu, e claro, en Galicia con el culo sonaba mal, entón chamabanlle Coquí. Digamos que me parece así o máis significativo. Eu creo que con respecto á televisión, a televisión ten esa función normalizadora que pode ser moito máis abafante e aplastante que o do cine, porque o cine hai que ir a ele e a tele está na casa. Entón, hai esa ventaxe para poder xogar ca tele para normalizar cousas. Eu entendo que é necesario normalizar. Eu son desa xeneración que aínda non fomos formados en galego, quer decir que non, por idade, non tiñamos a asignatura de galego no ensino, entón temos un galego aprendido a base do entorno familiar e demais, non? Que normalmente leva a decir que os pais que falaban sempre en galego din, non, eu non sei falar, o que sabe falar é este, que normalmente é o fillo que nunca o fala, pero que o estudiou, non? Entón temos, eu creo que hai este problema a veces na tele de pasarse de normalizar. Entón, normalizar a veces consiste en anormalizar expresións que non existen máis que nun contexto como ese de o gardacorrunchos do equipo locatario. Esas cousas pasan. Ben, pois, se queredes, empezamos. Se algún de vos ten algo preparado, creo que Xerardo ven moi preparado. Prefiro que me pregunten. Tiña un esquelete aí, pero prefiro que me pregunten, francamente. Se teño que falarei, pero... Eu creo que podemos dar paso que se tes algo preparado antes de que entramos... Xerardo, fala, por favor. No, ahora si queredes entramos en polémica e en preguntas directamente, ou temos a Charo, si ten algo... É un tratado, case é mellor que non. No, pero iniciamos entón, empezamos con Charo. Sí, non sei, o que pasa é que non tiña moi claro como plantexar isto, a verdade é que non o sabía, entón, igual isto agora sobra, quero dicir que non sei moi ben.
Non sei cales son as preguntas ás que se pretende responder neste debate. Nesta mesa, concretamente, a que galego estamos falando no audiovisual? Claro, entón eu aí, cando me preguntei iso, pensei como actriz e directora de dobraxe, cal é a resposta. E a resposta non é fácil se non sabes quen és e de onde ves. Entón, eso foi o primeiro que intentei esquematizar. Non se me deu nada ben. Fixen un esquema moi malo porque é un tratado, xa digo. Entón, non o sei. Bueno, para abreviar. Vamos a ver se do abreviado. Os actores de dobraxe en Galicia veñen dos máis... Estou falando desde o principio, desde os primeiros tempos, a creación da televisión galega. Pois proceden dos medios máis diversos. Desde a radio, o teatro e a dobraxe en castelán tamén, procedían moita xente, e de outros medios. As seleccións feitas para os castings, feitos para conquerir actores e actrices de dobraxe, maioritariamente foron feitos no medio urbano e sen control lingüístico de ningún tipo, é dicir, accedíase por outros criterios, digamos. En canto aos directores de dobraxe, eran escollidos polos empresarios do sector seguindo criterios propios, empresariais, case nunca vinculados a unha competencia lingüística, senón a outras valoracións particulares sobre apuntei responsabilidade, interpretación, coñecementos xerais ou coñecementos persoais incluso, non? En ese primeiro momento, a nivel social, que creo que é un tema importante neste debate, que podería ser importante, polo menos a nivel social, o traballo da dobraxe era moi pouco ou nada recoñecido. E aparecía un forte prexuízo contra unha innovación sobre a que o castelán leva décadas de adianto. Tamén é verdade que a calidade do emitido non axudaba nada a desfacer ese prexuízo. Despois houve unha segunda época seguramente moi interesante desde o punto de vista lingüístico. Aí están os profesionais que o poden valorar mellor que nós, donde a televisión galega iniciou e mantivo durante o tempo informes elaborados polos seus técnicos, nos que valoraban a calidade lingüística de moitos traballos dobrados, non de todos, de moitos. Facíase constar en moitos tamén a conveniencia de que se espallasen para que a xente os pudera ler. Non foi sempre así. Desde a parte empresarial, sobre todo, foron utilizados en moitos momentos como unha arma que ter guardada e utilizar en determinado momento. Nese tempo tamén, estou falando dun tempo moi longo, ao mellor uns 10 ou 12 anos, pedíanse castings de voces para casi todas as series e para moitas películas. E as empresas adaptáronse, digamos, a esta maneira nova de proceder. Nos últimos, estou abreviando moito, nos penúltimos e nos últimos tempos, digamos que todos os requerimentos sobre a calidade se foron esvaecendo un pouco. Estou falando, cando falo de calidade, estou me referindo ao que nos trae aquí, a calidade lingüística. Poderíamos tamén falar do aspecto técnico e do aspecto interpretativo, pero vámonos centrar niso. E digo que, sobre todo desde o ano 2004 aproximadamente, produciuse un serio retroceso nas exixencias lingüísticas por parte do cliente maioritario da dobraxe en galega, por non dicir único, que é a Televisión de Galicia. E duns anos para aquí, duns anos, non sei exactamente canto, non sei, pero bueno, inténtase desde algún sector político, laboral e social, non solamente desde os actores de dobraxe, volver a pedir unha exixencia sobre o produto dobrado. É curioso, fálanos moitas veces, dinos que é raro que sexamos os propios traballadores do noso sector os que estamos abogando sempre porque se faga unha exixencia sobre o control do produto dobrado, cando que habitualmente noutros ámbitos de traballo non é así. Ninguén, non sei, non se me ocorre que os médicos queiran que os inspectores vayan cada 15 días a ver como vai o traballo de medicina, ou que os profesores queiran tamén que haxa inspección sobre o seu traballo e sobre tal. Nós sí que os queremos, e queremos por moitas razóns, seguramente porque o único xeito, se o cliente exixe, é o único xeito de que as empresas se deixen facer o traballo medianamente ben. E despois quería falar dun caso particular que comentaba antes Mourelos, que é a dobraxe de cine. Eu penso que merece un capítulo á parte, porque nela misturanse actores de dobraxe profesionais con actores que se autodobran. É verdade que, por sorte, este produto xa naceu con determinadas exixencias por parte dos creadores. Independentemente da valoración que les fagan ou que teñan sobre a conveniencia de presentar ou non
unha versión en galego. Independentemente disto, o certo é que habitualmente eles exixen un nivel de calidade polo menos mínimo. Tamén é verdade que nos últimos tempos hai unha certa relaxación sobre o tema. Despois, eu quería dicir que sobre o que galego se pode querer no audiovisual, eu non o sei, non son unha especialista en idioma, non son filóloga, non son técnica no tema, pero son galego falante, falo 99,9% dos días da miña vida galego, falo galego na miña vida privada e falo galego tamén na miña vida profesional. Entón, o que sí que estou máis cerca de saber é que é o que non quero. E onte, pensando que era o que non quería, pois ocorreuseme señalar varias cousas. Por exemplo, eu non quero a fala na que non aparece o vogalismo e os fonemas propios do noso idioma, que coloca os pronomes ao chou, dependendo do aire que vente nesa hora. Tampouco a fala que ten corrección nas vogais e no resto da gramática, pero na que non existe a musicalidade que a deberá facer distinta de calquera outra. Tampouco a fala que non é senón un calco continuo, unha traducción simultánea do castelán e carece dos xiros e as expresións propias da nosa lingua. Non quero a fala exagerada e caricaturizada na que se converte a busca consciente de cada vogal e de cada entonación. E tampouco quero a fala de laboratorio sen alma nin vida coa que se nos obsequia desde moitos estamentos sociais. Eu rexeito todo isto porque considero que ningún é galego. Que é o que quero? Os especialistas que o determinen. A normativa debe ser discutida e elaborada entre especialistas, penso eu. Más ou menos. Xerardo, Bueno, non sei. continúas a partir de aí ou... No, eu quero dicir que o que pasou coa dobraxe en Galicia respecto aos principios dos que sempre se fala é parecido ao que pasou no País Vasco, en Cataluña. Por exemplo, Joan Foncuberta di que o catalán, a televisión catalana andaba ás apalpadas, ás cegas, cando tiña que dar criterios aos traductores. Quero dicir que a función crea órgano e foi unha cousa que colleu ex novo a todo o mundo. E o mesmo di Igone Echevarría sobre o tema do vasco. Di que toda a cantidade de rexistros, etcétera, que dá a ficción, era unha cousa que o euskera non estaba e o deu a dobraxe. E a dobraxe significa, como ten dito, escrito alguna xente, un salto cualitativo e cuantitativo na normalización. O que pasa co galego é que o galego en algúns aspectos está en construcción. E iso basta ver un par de cousas para enterarse. Está un idioma sólido e tal, pero hai temas nos que aínda está en construcción. E que criterios debe empregar o galego? Disculpen, os criterios que debe empregar o galego, eu vou ser normativo. Digo os mesmos que din as normas ortográficas e morfolóxicas. Identidade, o sea, continuidade coa lingua que tivemos ata agora, purista para que estea expurgado de todo tipo de castellanismos, etcétera, etcétera, supradialectal para que vaya para todos os dialectos que hai no galego, que sexa conservador, que conserve o que é o galego tradicional, e que teña armonía, porque non podemos, estamos dentro do ámbito das linguas románicas, estamos dentro do ámbito do portugués para as escollas léxicas, os préstamos, etc. E esos creo que son os criterios que ten que seguir que non invento nada, que están no prólogo das normas e no prólogo do futuro libros que xa nos dobradores coñecemos como instrumento de traballo, que é o dicionario de pronuncia, que é unha cousa que me preguntei hai moitísimos anos por que habendo dicionarios en inglés que só son de pronuncia, que non teñen entradas léxicas, non explica, senón só a pronuncia, decía, por que non hai en galego cos problemas que temos e tal, etcétera e tal, non? E estes criterios do galego se parecen aos criterios que di Rosa Agost falando das normas da traducción audiovisual. Fala, os criterios que hai hoxe en día en Cataluña, segundo ela, son o uso do rexistro oral, un catalán estrictamente normativo, a aceptabilidade na traducción, que eso, se queredes, o debatimos máis tarde, e unha certa distancia co castelán. Que ocorre? O sea, un distanciamento co castelán a hora de traballar co idioma. Que ocorre? Que na práctica é difícil, porque se ti procuras un nivel oral
pois vas ter anacolutos, vas ter dúbidas, vas ter préstamos do castelán, inda que non queiras. Eso eu vino nunha serie catalana que se dobrou, que os cataláns andaban, tiñan todo tipo de préstamos do castelán. Ahora a traducción ao galego andábamos pisando ovos, aquí non se movía, e cambiaba moito. Que serie era Plat Brus? Era Plats Bruts, que se traducido, bueno, en fin, se queréis falamos do tema, pero quero dicir que aí se notaba como era bueno, era un indicio de como eran as relacións do catalán fronte ao castelán ou do galego fronte ao castelán. As diferenzas creo que se vían nesa dobraxe, por lo menos algúns indicios. E nada máis. Moi ben. Continuamos. Bueno, pois, continuando ca pregunta, o primeiro que vou dicir que os guionistas todos que eu vexo aquí no auditorio, que pertencen á Asociación Galega de Guionistas, única asociación ata o momento que representa aos guionistas que traballamos en Galiza, pois son guionistas que me consta que escriben en galego, que falan o galego. Digo, con respecto á pregunta para avanzala máis, e para que non parece que son cosas que digo eu aquí e que logo habrá guionistas que digan que non é verdade o que di o seu presidente. Eles dirán que é así, que eu digo que é así, e tamén me atrevo a dicir que eles tamén saben que pertencemos, e aproveito isto para repetirlo e para iniciar o que eu quero decir, que nós traballamos no audiovisual dunha nación. Isto creo que é a base fundamental do concepto. Para ser breve, casi decir titulares de prensa, creo que vivimos nunha realidade actualmente na sociedade galega con unha serie de conflitos en torno á nosa cultura, conflitos que veñen herdados de situacións anteriores e que agora é difícil poñerlle solucións e a veces tampouco hai a vontade toda que debería de haber para solucionala, e eses conflitos fan que o noso idioma, según din expertos, a veces, isto é unha opinión xa moi particular miña, excesivamente alarmistas, está en unha situación de perigo de desaparecer. O audiovisual se fai inserto nunha sociedade, cada audiovisual na súa sociedade concreta, o audiovisual galego se fai inserto na sociedade propia que compón a nación dos galegos, nación sin Estado, pero nación, ao fin e ao cabo, e, polo tanto, debe de corresponder ese audiovisual, debe de corresponder á situación desa sociedade e contribuir claramente o avance desa sociedade. Quero dicir con isto que o noso audiovisual debe de estar inserto na problemática social, polo tanto, debe tomar partido. E o partido que debe tomar ahora mismo é un partido radical, no sentido de que o problema é un problema profundo, e os problemas profundos non cabe máis que solucións radicais. Nese sentido, unha aposta decidida e clarísima polo idioma galego. O audiovisual galego debe tomar partido en defensa clarísimo do idioma, e calquer outra actitude, eu teño personalmente claro isto, que outra actitude é traballar fora da realidade social e concreta do noso país. Por lo tanto, non cabe outra alternativa primeira que facer audiovisual en lingua galega. E eu, xa postos nesta situación, creo que hoxe non hai que falar con medias tintas, e hoxe creo que todo aquilo que non se produca en versión original en galego non debe ser cualificado de audiovisual galego. Ahora ben, ese outro audiovisual que se producirá en Galiza, eu non lle quito en absoluto a súa validez, o seu respeto, e que se debe seguir producindo, por suposto. Ahora, calificando cada cousa no que realmente é. Un será audiovisual producido en Galiza por profesionais galegos e outro será audiovisual galego, e ese é o que se produce en idioma en galego. Temos un exemplo clarísimo nas literaturas de todos os países. Nadie concibe que un escritor, por moito que viva en París, se a súa literatura a produce en inglés, nadie o
o califica a súa literatura de literatura francesa, evidentemente. A literatura francesa é aquela que se produce en francés. E ese debate, estou dicindo a propósito Francia, como cualquier outro país, ese debate na literatura está clarísimo en Galiza. A literatura galega é aquela que se escribe en galego. Os demais escritores que son galegos e que producen literatura en outros idiomas, como por exemplo o español, evidentemente son escritores galegos, moitos deles moi respetados, son grandísimos escritores, exemplos e mestres de moitos escritores en lingua galega, pero evidentemente o seu ámbito literario non é o galego, e iso nos debe servir de exemplo claramente para o audiovisual. En canto á cuestión concreta do idioma, en esta situación digamos de crisis, onde temos que ser radicales, temos que apostar por un idioma no que eu coincido claramente con que di os dobradores. Hai unha normativa aprobada pola Xunta de Galicia, a proposta da Real Academia Galega a partir dun consenso de diferentes forzas lingüísticas ou sectores lingüísticos, que toma ese nombre propiamente, normativa de consenso, donde se considera unha serie de cuestións sobre como debe de ser o noso idioma a partir dos profesionais e os especialistas, como decía Charo, e ese é o idioma galego. Eso non quita que o noso idioma é un idioma moi rico, que ten unha serie de formas dialectais totalmente permitidas e admitidas na normativa de consenso, formas tamén de pronuncia distinta en diferentes zonas. Todo eso está dentro desa normativa, vamos a decir, oficial. E logo o cine e a televisión, como en calquer idioma do mundo, pois permite variacións en canto aos persoaxes. Eso os profesionais o coñecedes perfectamente, que son os idiolectos de cada persoaxe, onde pode haber variacións sobre a lingua, pero esas variacións son sempre ao redor do idioma normativizado. A forma de defender o idioma é utilizando esa normativa, porque tamén nesa función que ten o audiovisual de contribuir, de ser parte da sociedade e contribuir a que o noso idioma, eso que din os alarmistas de que está en perigo, pois que non sexa así, porque o día que se acabe o noso idioma, evidentemente, se acabará a nosa cultura, a nosa diferencia. Vi unha novela de Bernardo Achaga, o fillo do acordeonista. Me acordo dunha frase, non a citarei exactamente como era no libro, me pareceu extraordinaria. Era un vasco que lle explicaba a unha persoa que falaba en español a diferencia de cada vez que morría un vasco que falaba en vasco. O porcentaxe de falantes que desaparecían en ese momento era grandísimo en comparación a outros idiomas como o español. Por lo tanto, cada falante era vital e fundamental para a pervivencia do idioma. Eu quero deixar claro, vamos a decirlo así, dos titulares de prensa clarísimos para min, que son o que deriva, eu creo que a cuestión. Unha, que teñamos claro que facemos o audiovisual dunha nación, e dous, que o audiovisual galego é aquel que está feito en versión original en galego. Paco. Bueno, quero medio segundo para repoñerme así de que está dicindo Corcón. Decía Charo ao principio que hai que saber de onde ven, entón eu tamén, como son escravo das miñas condicións, eu proveño de Lavañou, que é un barrio xusto enfrente na Coruña do de Corcón, así que, polo tanto, hai rivalidade permanente. Entón vou primeiro empezar a polemizar con Corcón, porque é o que... Xa que unha puntualización. O barrio de Monte Alto é moitísimo máis antigo que o barrio de Lavañou. Isto, o sea, moita xente, hai coruñeses aquí que o saben, coruñeses presentes que están aquí, saben que a Coruña basicamente é o barrio de Monte Alto e un montón de casas adosadas. Moi ben, vale, perfecto. Moi ben, logo desta puntualización falsa, pero non menos falsa que as outras que fixo antes na súa calidad. Con isto acabo, perdoar. Lavañou é un barrio tamén, ten moi boas tabernas, Bueno, pois vou empezar polemizando que debo polemizar un pouco para non estar todos de acordo. Entonces, con respecto a isto que decía Corcón de que os guionistas
todos son conscientes de que do traballo que están facendo e tal, eu non estou de acordo. Eu quería empezar dicindo que no audiovisual é un caixón desastre onde collen moitas cuestións. E hai, por un lado, os irmáns pequenos que somos os da radio e os da tele, e por outra, os do cine, que digamos que hai un estatus creativo moito máis importante, pero que ás veces non está verdadeiramente encardinado na historia galega. Quer dicir, os produtores de produtos audiovisuais pois podenlle chamar película galega a, pois eso, os luns ao carón do sol, ou como era que era de Cando volvas ao meu carón tamén. Entón, claro, son películas galegas no momento en que hai parte do equipo técnico que é galego, normalmente que traballa a un salario un pouco máis inferior, porque se veñen os de Madrid iba a quedar mellor, pero cobra máis guita. Entón, é dicir, hai todo un tipo de cousas que fan que se denomine cine galego, cine que é cine feito aquí, cojonudo, coxonudo, como se dice, caralludo. Entonces, é dicir, hai todo un espectro de audiovisual galego que está moi compartimentado. Unha cousa é unha película feita en Galicia con temática galega ou tal, e outra é unha película que se iba a gravar en San Sebastián e agora se vai gravar aquí. Perfecto, non? É traballo, pero é traballo da industria de tal, non é un produto audiovisual galego. Eso por un lado. Entón, xa limitando o modo a tele, que é o que a min me toca, esta preocupación que teñen Xerardo e Charo sobre a corrección lingüística, eu creo que é mellor relativizala. Quero dicir, eu non son consciente, eu, cando había esas probas para ser presentador da tele, non, ese vale, non fai falta que faga casting por min. Pero eu non son consciente dos tipos de vocais que hai. É dicir, eu sei que hai 7, porque teño así un tal, pero non o teño nada claro. Quero dicir, eu digo, falo e tal. Entón, de vez en cando, ao longo do programa, que como meu é ademais moi de falar correctamente, se non ben no xerais a palabra non vale, ainda que sexa recoñecible, pois, pero eu creo que, é dicir, hai unha tensión idiomática que excede do entretemento, quer dizer, porque aparte da formación ou da divulgación de un léxico correcto, temos tamén a función de entreter, non? Entón, nesa función, ás veces, hai unha limitación polo academicismo que perde forza. Decías ti antes como se traducía, bueno, vai rañala, non? Claro, se sale un tipo dunha película de Dublín con cadeas, cresta, e tal, en vez de vai rañala, a mellor decía Guilla Teneno. Paro a ver como traduce Guilla Teneno a que está aí no traductor simultáneo. Claro, entón, ver a un tipo punky con expresións absolutamente académicas, ás veces é complicado. Eso non é só na traducción. A mí na traducción preocúpame menos. Na serie, aquí ahora onde me enfrento directamente, vou polo de Monte Alto, é dicir, como se chama isto cando os personaxes teñen distintos registros? Idiolecto, joder. Pois, eso dos idiolectos... Perdón un segundo, nos estudiamos. Claro, aí está, claro. Por guionistas, me refiro. Os presentadores debían de estudiar tamén. Vale, perfecto. Nunca me fixo falta. Dábame clase castelá aprobada pola cara. Está todo claro. Vale, tamén hai que ver o nivel académico. Sí. Bueno, ao que vamos. Quero dicir, eu observo moita diferencia de riqueza lingüística dunhas series a outras. Entón, eu, no exercicio sano que faz ás veces a casa, neste endomundo, de que estou vendo a peli onte a noite cando cheguei ao hotel Francisco II, o hotel, e tal, estaba Mourelos facendo de malo, ten esta voz dobrando, pois tamén xogo a adiviñar é Tacho, é Carlitos Jiménez quen está falando, pois tamén nas series, como sei como é o rollo, digo, este que está escribindo fulano que non ten nin puñetera idea de para que país escribe, tamén xo digo así. Claro, entón, ti ves aquí neste papel representativo da Asociación de Guionistas, pero hai moito guionista que escribe, todo é ímonos endebedar ben. Eu te interrompo, perdona. Por alusións. Hai que aclarar unha cousa. Dixe, hai moito guionista escribindo, hai moita xente escribindo. Vamos a puntualizar iso. Xente guionista, cal é a diferencia, entón? Pois a diferencia, primeiro, é unha formación. A mí é evidente que aquí pasa unha cousa. Hai moitas produtoras que contratan para escribir a moitas persoas que non son guionistas. Eu, como son presidente, como se dá esa circunstancia, recibo moitas veces chamadas de persoas que non son guionistas e que me chaman actrices, por exemplo, actores,
pois directores, persoas que non escriben habitualmente, e me chaman e me dicen, mira, que tal produtora me chamou para que eu escriba unha cousa, e non teño nin idea, preguntan, non, sabes o que preguntan, non teño idea o que teño que cobrar. Entón me chaman a min para que eu lles consulte. Eso pasa. Pero a resposta é fácil. E a resposta... O que cobra un guionista máis algo máis. A resposta sería moi fácil para a produtora. Sería preguntarlle por que contrata unha persoa que habitualmente nunca escribiu guións, pero a contrata para ser guionista. Pasa tamén con escritores, pasa tamén que hai produtoras que caen no erro de querer contratar a novelistas para escribir guión, porque supostamente como son novelistas e como escriben, pois parece que poden escribir. O guión é unha técnica moi distinta á novela e non todos os novelistas pois coñecen a técnica. Os hai que sí, evidentemente, pero hai casos de grandes novelistas galegos que fracasaron estrepitosamente ao querer escribir guións. E iso pasa. E cando pasa eso, logo vemos produtos donde se di aquí, en mesas redondas, insisto públicamente, que os guionistas galegos o que escriben, un momento, quen escribiu eso era un guionista galego. E que é un guionista galego? Un profesional que está formado, que se preocupa, que traballa inserto no oficio de guionista, no sector, que ten certa experiencia. Calquer guionista ten que empezar e escribir a súa primeira vez, pero ten que empezar a partir de algo fundamental, que é formarse, non empezar a escribir sin máis. E aquí pasa, este país ten un problema, e cos actores pasa moitísimo. Alguén quere ser actor e di, quero ser actor, onde podo ir a traballar? Como que onde podes ir a traballar? Quero traballar de actor nesa serie. Un momento, onde estudiaches? Onde te formaches? É que este sector é extraordinario. É como se un ciruxano chega un día ao hospital e di, eu quero operar do corazón. E usted, onde estudiou? Non, en ningún lado, porque a mí me gusta operar do corazón. Aquí pasa, cos actores pasa moitísimo, e cos guionistas tamén pasa. É que eu quero escribir. Vale, perfecto, estás eximido porque recoñeces. Outra cousa, aproveitando este último, eu non son actor, eu son entretedor, eu era chistoso no instituto, logo no bar, e logo de repente empecé a traballar na tele, cousa que non adoita pasar, pero bueno, é dicir, hai veces que un tipo simpático acaba traballando na tele, e foi o meu caso. Non é porque veña de estirpe actoral ni nada deso. E non son actor. Perdona, vou a volver a intervenir. Non, espera un momentito. En favor teu. En favor. Pero o caso de Paco é significativo. Pero non estou formado, eu. Son ingeniero informático, non ten nada que ver. Pero é un actor que empezou, que se formou, sí, porque se formou de profesión, porque empezou facendo traballos pequenos que o foron formando. E iso... pois o sabemos perfectamente, non? Non de repente, non, pero que iso é importante, no sentido do que estamos dicindo. Bueno, punto 2, que falábamos antes de que se perdeu a forza, un pouco de pesimismo no tema da situación do idioma, pero hai que dicir que na contra, en todo ese período, ou incluso un pouco antes, en ese período que foi un pouquiño a menos, tamén agromaron as series en galego, que por outra parte tamén en contrapunto, non? Quer decir, que non todo é costa abaixo, non? Tamén hai, por outro lado, que as series fan moito. Eu son moito máis partidario de que se fagan series e longametraxes desas que... Antes eu dicía, que se fagan máis TV movies para que se poidan emitir pola tele, porque o importante dos produtos é facelos para que se vexan. Facemos unha peli e a media de espectadores é de 900 galegos por película. Entón, parece moito máis interesante facer películas para a tele. Claro, que logo as TV movies que se fan, como é así un formato extraño, fanse non se ven nunca. Entón, tampouco sei moi ben cal é a explicación, non? Pero, quero dicir que eu creo que sí que se fan, que sí que hai, por un lado, é certo o da dobraxe, pero que, por outro lado, hai outras cousas que sí activan, non? Mareas Vivas foi un exemplo claro de activación. Que iso, ao mesmo tempo, permite... que haxa variantes no idioma ou todo isto. Ti mesma decías, Charo, si por alusións logo, digo, é dicir, ti mesma decías, non quero isto, non quero isto, non quero isto, non quero isto, e agora que veña alguén e diga como é o que ten que ser. Claro que... Non, alguén non. Bueno, os expertos. Vale, perfecto. Agora que veñan os expertos e que digan o que ten que ser. Claro, eu o que creo que está ben que os expertos nos guíen, pero que ao mesmo tempo a evidencia é a que é. Entonces, é dicir, dar máis, como era a palabra outra vez? Idiolectos. Que haxa máis idiolectos, porque eu vexo as series e realmente eu creo que hai unha pérdida de credibilidade en moitos casos por non haber máis idiolectos. Disculpa, falando de esos idiolectos ou dialectos sociais, xeográficos, etc., non? O que quero dicir é que en toda a dobraxe, pero na dobraxe por mesmo na literatura que teño lido eu, se produce na dobraxe que vendo inglés en todos os países, etc.,
falase de nivelación, e os ingleses falan de leveling e os italianos de apiatimento. Que pasa na dobraxe? Normalmente o que pasa na dobraxe é que toda esa variación lingüística procede que diafásica, diatópica e la gallina, todo ese tipo de variación lingüística adoita estar nivelada. É moi difícil reproducir os diferentes dialectos sociais, etc. É moi difícil facelo. Entón é normal que na dobraxe en galego pasa na dobraxe en italiano, pasa na dobraxe en castelán, pasa en outras partes. Non, é unha puntualización que creo que está contrastada na literatura sobre o tema, está contrastado. Home, é unha pena, por exemplo, cando hai moitos problemas para recrear a variación lingüística, cando é pertinente dun xeito narrativo tes que facer esforzos para que quede aí. Pero moitas veces non se consegue nin aquí, nin en moitos sitios. É un tema bastante complicado o de... No, pero a miña crítica era máis polas series que se fan. Eu a dobraxe creo que é moi boa. Non, eu falo... Era para ilustrar o chiste. E o galego ademais ten, ten cousas... Por exemplo, unha serie que se chamaba Exit Wounds, non me acordo agora como se chamaba. O título en galego estaba copiado do castelán, como sempre. E entón... unha expresión que chamamanlle can a un tipo, chamamanlle dog, todo o tempo a un tipo, uns negratas que entran nun concesionario a mercar un coche. E a traducción que fixeron en castelán que vin posteriormente, chamamanlle tío, en vez de can. O galego fuixo conxunto vacío e dixo, hostias, como tío non se pode dicir, e non vou dicir can, tal. Que pasaba? Que ao final da secuencia o tipo ladraba. E entón, un momento, claro, porque é un produto audiovisual, entendes? Ti tes o texto, tes o código visual, tes o código auditivo, está ladrando, tío. Os casteláns pasaron, o sea, o tipo, tío, oye, tío, que guai, tal. E o tío ladra ao final. Nos puxemos, oye, can. Claro, estás en primeira liña de combate, estás dicindo, que fago agora? En galego non dicimos tío, porque está prohibido, os cataláns sí que fan, nos non. En galego non dicimos tío, en can é peligroso, coño, pero está ladrando, tío. Hai que dicir can. E a dobraxe ten esa función respecto do que é a produción propia. A dobraxe cobre máis aspectos, pero non por nada, porque obxectivamente, como a ficción do cine cobre todos os aspectos, o salto cuantitativo e cualitativo é moito maior. E a contribución que fixo a dobraxe a fixar un corpus lingüístico, incluso a crear un corpus lingüístico. Quer dicir, ti estás traballando ali e dis... En inglés falan dos bueno, vou pronunciar mal, dos black hole, wormhole, ou algo así, agujeros de gusano que di en castelán. Disti, buracos de verme. Dices, un momento, espera. Miras e dis, os portugueses chaman buracos de miñoca. Entón, chamámoslle buracos de miñoca porque miñoca é unha palabra perfectamente galega e cumpre o quinto punto ese de armonización coas linguas veciñas e tal. E seguramente buracos de miñoca non está en ningún dicionario, nin en ninguna enciclopedia galego. Estás ali en primeira liña de combate na dobraxe dicindo e agora que fago en cada momento. Ese é o papel que facemos os dobradores. Por iso digo que está un pouco en construcción. E o galego non o din os dobradores, ni sequera o di o Instituto da Lingua, nin etc. O galego din os galegos, que son os que crean o idioma. E non hai un idioma no que se diga o estándar inglés, taca, o francés. Non, eso creámoslo nós. O que pasa é que hai unhas pistas, unhas ideas. Por eso decía os 5 puntiños, que son as pistas polas que nos guiamos. A eso me refería en ese caso. Sí. No, digo que podemos xa, por suposto, fala ti, Charo, pero digo que podemos xa ir pensando en abrir un pequeno turno, non? Eu non quero marchar daqui sen falar sobre o tema sen non falar sobre o tema de que é ou non é cine galego, que tanto entusiasma a produtores, directores, políticos, porque levan anos dándolle voltas ao tema e aínda hoxe non o saben. É curioso porque, bueno, Rivadulla sabe o e hai persoas aquí que o saben tamén. Non, xente que o teña claro das diferentes opinións. É xente que o teña claro das diferentes opinións, hai moitas. A min tanto me ten. Eu non
non pertenezo ao grupo de actores galegos, que estou de acordo con Paco Lodeiro en que hai por metro cuadrado 700.000, é o máis... Bueno, directores de cine tamén hai moito. Tamén. Pero quero dicir eu que a min tanto me ten. Eu o que quero é que se fai en versión original, porque ninguén cuestiona xamais, nunca o vin cuestionado en ningún lado, que os actores galegos que fan cine galego en versión original falen ben o galego. Nunca. É un problema peliagudo, porque, vamos, hai unha crenza universalizada aquí no noso país que é que por nacer aquí falas ben o galego. Xa puideches non o escoitar nunca, e por suposto non o falar nunca, cousa que pasa nunha parte do actorado galego, que se dá por suposto que se ti és galego, vas falar ben o galego, ou vas falar o galego e ninguén o vai cuestionar, ninguén dentro da produtora, que posiblemente tampouco fala en galego, ninguén dentro da dirección de actores que posiblemente tampouco fala en galego, e, por suposto, ninguén dentro de quen pon os cartos para facer ese traballo, que é posible que tampouco fala en galego. Cando que non fala en galego, refírome a que falan unha cousa destas das 5 que enumerei por aí, unha daquelas, ou ningunha, porque tamén é posible, non? Entón, quero dicir que o feito de que o cine galego sexa en versión original galega non garante para nada o que vos vou ler agora, que é, xo atopo, algo que me deu moito que ver e que está escrito de pinga, é unha reflexión estupenda, pero de un autor que se chama... Pois non o vou dicir agora, pero igual hasta está por aquí. Está aí. Pois estou falando ben dele, non lle coñezo a cara. Eu a mitade do discurso para o final non estou de acordo. Bueno, pero eu non digo que estea de acordo, é aquel señor de bigote. Sí, señor. Ben, pois ese señor de bigote que unha reflexión, non recordo agora o seu nome, Veiga. Raúl Veiga. Maravillosa reflexión, eu non digo que estea de acordo con todo, pero maravillosa reflexión sobre o galego no audiovisual. Eu o que ia ler simplemente é o que no 1999 a lei do audiovisual vincula a actividade do sector á defensa, ilustración e promoción da lingua galega. Que a versión original sexa en galego non garante nada disto que acabo de ler. Por qué? Porque como todos vos sabedes, non quero facer a nadie ignorante deste tema, hai moitísima xente que di que fala o galego e non o fala. E non lle digas, porque queríache comentar unha cousa, Paco Lodeiro, ti dixetes algo que tamén di moita xente, por Dios, 7 vocales, yo que sei, nunca dá. Primeiro, pero bueno, isto facémolo moitos actores de dobraxe, non fagades caso, son coñas que facemos, non? Primeiro é a fala, e despois a gramática. Non importa que ti non saibas ninguna palabra de gramática galega. Que neno de Francia sabe unha palabra de gramática francesa? Podemos ir ao epígrafo aquel de asombroso en portugués, non? Todo o mundo que fala na aldea, o sea, que vas por calquera aldea e falou e fala o galego de toda a vida, non ten nin idea de que hai 7 vogais. Non sei se sabe que hai vogais. Nin falta que lle fai. Sabe o falar de principio a fin sen ningún tipo de problema. Non garante tampouco que se fale ben galego e que se escriba ben en galego, pertencendo a unha asociación de guionistas presidida por Corcón. Dios me libre de me meter con eles, que seguramente que a maioría deles o fan moi ben. Eu nestes momentos nin estou falando da cantidade de actores galegos que falan moi ben o galego, que veñen dobrarse, dobran de pinga e que o fan estupendamente e con un respeto admirable. Pinga non ven nos Xerais. Como? Nos Xerais pinga non ven. Pois, cando cae unha pinga de leite, como dicimos? Para a próxima edición, metelo. Non falo deses, estou falando dos outros, dos que non saben falar o galego, non queren aprendelo, rexeitan, o sea, prefiren aprender esgrima, equitación, sí, é verdade, arte xaponés, ikebana, algo que me dé un papel, a ser posible no audiovisual español. Pero galego, para qué? Eu xa nacín en Galicia, eu xa se supón que sei galego, non? Entón, quero dicir que non garante que estea ben en galego algo que se faga en versión original en galego, que estou totalmente de acordo, que as versións originais encántanme. Non vos dades idea a xente que non está moi habituada a velo o mal que se dobra en español últimamente, o espantoso que é. Quero dicir que, bueno, é bastante fácil que os que coñecemos o tema que iramos e apreciemos as versións orixinais. Eu tamén aprecio calquera outra versión ben dobrada. Por exemplo, a que fixo en español Amenábar de Los Otros, que non creo que ninguén lle dixera que era unha película rumana. E, sin embargo, todos os actores eran ingleses e foi feita en inglés e dobrada ao castelán. Tampouco creo que dixeran que era de Anatolia a película de
esta que non sei como se chamaba, a de Juana la Loca, de Vicente Aranda, donde o protagonista é italiano, Daniel Liotti, creo que se chama, foi dobrado ao castelán sin ningún tipo de asustamento por parte de ningún colectivo, supoño eu. Bueno, eso por un lado, pero quero dicir, de todos os xeitos a min tanto me ten, eu o que quero é que calquera produto que se faga en galego xa sexa considerado cine galego ou cine feito en Galiza, ou televisión ou cine, estou de acordo contigo en que para ter unha idea de nación o primeiro que hai que defender é o idioma, ou ben puidera pasarnos como lles pasou en Irlanda, donde xa toda a súa produción é en inglés. É curioso porque os produtos son irlandeses e son considerados irlandeses e da nación irlandesa, pero están falados en inglés. É dicir, esa posibilidade sí que existe. Puidera algún día existir aquí. Na reflexión deste señor, deste home, é posible que algún día exista iso aquí. É posible. Eu espero que non con cartos públicos. É o único que espero. Pero que é posible? É posible, e para o 90% é o anceio mayoritario, penso eu, non? Bueno, eso por un lado. Por outro lado, o tema dos guionistas. Eu creo que sí, que moitos son galegofalantes de seu ou que aprenderon o galego e que están moi ben informados. Moitos outros non. Eu non coñezo moitos guionistas de audiovisual, pero coñezo moitos traductores que traducen para... Coñezo os traballos, quero dicir, non a eles persoalmente, que traducen en galego. É moi difícil non atopar continuamente unha vez detrás de outra calcos do castelán. O calco do castelán non quere dicir que eso sexa rexeitable, que estea mal, pero empobrece absolutamente a lingua. Acaba sendo unha traducción simultánea como a que lle están facendo aí a alguén agora mesmo. Algo que carece, desde logo, para min, de calquera valor lingüístico e de calquera valor xa como cultura do país. Trouxen algún exemplo, porque eu creo que moitas veces sin exemplos non se entenden as cousas que dicimos. Bueno, son tonterías, é dicir, non é algo fundamental, pero é nunha pequena serie que fixera no axuste de texto, non sei se sabedes o que é, se queredes despois explicámoslo, bueno, no axuste de texto fixera algúns cambios, e vou amosar algúns para que vexades a diferencia, por exemplo, é nos dibuixos animados para nenos pequenos, pero que nos fan rir moito aos adultos, ou sea que igual é para todos os públicos. Por exemplo, unha cousa que traduciu, que profecía máis guai. Outra, diso hai xa 5 anos. Bueno, aí cambiámoslo por xa van a luz 5 anos. Normal e corrente cambiámoslo por como outro calquera. É dicir, ou sexa, cambiámoslo por que ven sendo. É unha pasada, cambiámoslo por é abraiante, por manda truco. Que me ruborizo, cambiámoslo por dame moita vergonza. Puxenme a dormir, cambiámoslo por boteime a dormir. E así podería dicir, 4 follas. Non é correcto o que puxo este traductor? É correcto. Pero verdadeiramente está integrado no que é un esquema de lingua oral falada por galegofalantes competentes, é dicir, galegofalantes de seu que falan sempre galego. Non, empobrécese, é moi parecido ao castelán. Despois, o que dicías, Paco, é sacalo, de función de entreter, é curioso, porque, por exemplo, é o mesmo que di algún actor cando se dobra, así mesmo cando se autodobra e dice, no, mira, pero por exemplo, aí tens que dicir vou para a casa. E ti estás dicindo vou para a casa. É distinto. Bueno, sí, pero claro, que hai que tamén, isto ten unha función, isto é tamén unha interpretación. Mátame camión, que dicimos nós tamén, non? O sea, ten unha interpretación, pero non és capaz de dicir vai para a casa. O sea, porque en castelán dixeches perfectamente, porque seguramente que te esforzaches, e seguramente que aprendiches, e seguramente que quixeches ser un dos que menos se notara que era galego de todo o proceso, perfectamente vou para a casa, e, sen embargo, non das dito vou para a casa porque ten unha función de interpretación. Non. É simple incompetencia. No, eu non falaba do tema da fonética, falaba de que ás veces, ao fío do que decía ao principio Morelos, repíteme outra vez a palabra que estou falando de do idiolecto dos comentaristas deportivos, non? Que hai unha serie de expresións que ti estás vendo fútbol e de repente che di que é o tal que é, non? Que é o gardacurrunchos, non? Sí. Falaba máis das veces e tal, porque eu que estou moi de acordo con todo o que dis, logo está a cousa de pasarse do lado da lá e falar unha cousa que diste, hostia, de que me están falando que non entendo nada, porque hai as dúas versións, sin defender para nada ese que non quere dicir vou para a casa,
logo hai o que se pasa polo outro lado. Pero era anecdótico porque preguntou este home por Sí, os deportes. pero o que pasa é que o que para ti, perdoa, é unha anécdota, eu aseguroche que é o día a día no que é todo o tema de traducción e guión. Eu teño aquí, por exemplo, apuntados que outros que lin en guións, poñer as pilas, que guai, xa che digo, porei toda a carne no espeto. Estou citando traducións, o sea, non digo que somos traductores, pero estou citando traducións de xente competente que leva anos traducindo e que tal, o sea, ninguén me vai convencer de que por interpretación é mellor decir por aí toda a carne no espeto, que é un calco evidente de voy a poner toda a carne en el asador. Non sei, eu creo que o que necesita a lingua por parte dos profesionais que traballan con ela, o que necesita o idioma do noso país, da nosa nación, é respeto. Polo tanto, afondamento no coñecemento. Brevemente, con respecto ao fútbol, Paco... Porque eu creo que seguramente moi breve. quere intervir. Moi breve, Corcón. Quedan 20 minutos. O do fútbol, eso pasa en calquer idioma. Non é un problema do galego. Ti o fútbol era para ilustrar que ás veces pasámonos por exceso. Pero eso, como eu trato de nivelar, é certo que hai moito locutores defecto. deportivos e tes os grandes deportivos da SEC co galego Pepe Domingo Castaño, mira as cousas que falan en español. Din cada cosa os escoitas, e tes, por exemplo, de Rincón, o futbolista este, que é comentarista, pois claro. É que a veces atacamos o idioma galego dicindo de que ten defectos sin darnos conta que non son problemas do idioma, son cosas generalizadas. Non explicaba, disculpa que non... Xerardo, cando explicaba que cosa que pensamos que é un problema noso e é a realidade xeral en todas partes, pasa con eso. Moi breve, con Amenábar hai que puntualizar unha cuestión. Amenábar tuvo serios problemas na academia do cine español e Cuerda tuveron problemas porque había xente que lles decía que a súa película non era española. Eso pasou. Pois para ter problemas, mira que non o encheron a Goyas. Bueno, porque foi así, é unha película española considerada e merecedora deses Goyas, pero non todo o mundo, pero os mestre Mateo tamén pasa. Claro, pero quero dicir que hai que puntualizar isto. Hai que puntualizalo. Había persoas que opinaban que non o era, isto debe de ser así. E xa acabo sobre o da versión original. Claro, por suposto que non todo se solucionaría. A partir de que supoñamos que a partir todo o visual galego se fixera en versión original en galego, non con eso solucionaríamos moitas cousas. Claro, o que pasa é que eso é unha das cuestións imprescindibles. A partir de aí habería outras moitas, non? E o caso irlandés, claro, Irlanda sufriu un problema co seu idioma que, por sorte, de momento non nos pasa a nós, estuvo prácticamente en período de desaparecer, se falou por porcentaxes baixísimos, chegou creo que a 1%, e ahora mesmo se están recuperando e están creo que no 6% de fala. E logo pasa unha cuestión co cine irlandés. Prácticamente todos que estamos na sala podemos detectar unha película irlandesa cando a vemos. Existe unha vontade, inda que sea idioma en inglés, existe unha vontade claramente de facer un cine que reflexe a súa realidade, a realidade irlandesa, e iso é fácil de detectar nas películas irlandesas, non? Entón, iso é o que fai, iso tamén participa do que debe ser un audiovisual galego, non? De ter unha vontade de que o noso audiovisual nos reflexe a nós, nos reflexe. Hai directores de cine e produtores que din, para argumentar que a súa película está ben, esta é unha película que pode competir perfectamente por tema e polo que conta, evidentemente por tema, que as películas se fan en Madrid. Son modín directores a min. Hai moitos directores como exemplo, efectivamente. Entón, debe esa vontade. Decía Luís Xoani, con isto xa acabo, que os galegos temos que enriquecer ao mundo ca nosa singularidade, e iso é o que fan os irlandeses co seu cine, non? Moi ben, pois eu creo que é un bon momento para abrir un turno de preguntas de debate, e aquí temos a Raúl xa. Xa vos sós, porque o ciclo incesante da lingua autopreguntándose sobre si mesmo, as razóns de ser e o seu non ser. Pero queria fazer unha pregunta incidental sobre algo que dixo o Xerardo. Xerardo, existe todo un dicionario de Existe, é un nasciturus.
Está en proxecto, pasa como o Volga. O Volga, o vocabulario ortográfico da lingua galega estivo nas mans dos dobradores moitísimos anos antes de que saíra á rúa, pero moitísimos. Lustros estivo nas mans dos dobradores en fotocopias, tochos, que é unha palabra do catalán, por certo, tocho, moitísimos anos. E agora tamén nos pasaronnos o dicionario de pronuncia. No que os dobradores, un dicionario de pronuncia que ten entradas con algunhas variantes, etc., occidentais, orientais e tal, no que algúns dobradores xa detectaron que había unhas cousas que deberían poñer aí porque non recolle e tal. É dicir, que os dobradores son xente falible como todo o mundo, pero son xente preocupada tamén sobre o idioma, non? E o diseño, segundo o que estás dicindo, tamén é máis contén variantes dialectais. Algunha variante, sobre todo, por exemplo, oriental e occidental, pero non sei se recolle variantes dialectais moi pequenas, por exemplo, como neve, con e pecho, non? Neve, esa non sei se a recolle, me parece que non a recolle. Hai determinadas formas moi locais que non sei se a recolle, só as maioritarias, me parece. Ben, en todo caso, eu quería elevar un pouco a problemática sobre o que é estrictamente dobraxe, a pesar de que a relación entre o audiovisual e a lingua está claramente peleada por o dobraxe, e iso é un feito, unha evidencia que ninguén pode negar. Quería levarlo para levarlo ao plano máis xeral, que eu creo que é o que motiva esta mesa. De acordo co que creo que é a visión común de todos nós, a lingua audiovisual tem que defender o estrutural, por aí creo que Charo explicou o positivo e negativo deste campo, preservar a variedade, por aí as preguntas de agora, e ter capacidade exemplar atractiva para ser un eficaz vehículo normalizador. Entón, a mí o que me pregunte, pero que me preocupa, sobre todo é a terceira parte. Porque canto a defensa do estrutural, xa se ve que un camiño onde realmente o que creo que che estaba dicindo Charo, Paco, é que unha forma excelente de normalizar é tamén manter unha relación de normalidade de calidad. Creo que por aí non sei se interpretar o pensamento. Pero, en fin, a defensa do estrutural é unha batalla na que todos os esforzos están máis justificados. En canto a preservar a variedade, alegra moitísimo ver que comeza a haber conciencia para que a lingua teña unha frescura, teña unha riqueza. Pero en canto a súa capacidade exemplar atractiva, eu teño serias dúbidas. Entón, a miña pregunta aos membros da mesa sería: credes que realmente a lingua audiovisual en xeral, quanto a dobraxe, pero moito máis que a dobraxe, ten capacidade exemplar atractiva e entón cumpre esas misións ou esas funcións que citou Charo que estaba na lei audiovisual? Moi boa pregunta. Sí, eu non sei moi ben que dicir, pero teño que... Eu sí, pero non vou dicir que non me ven con isto. Sobre que a lingua xenere un atractivo, a lingua audiovisual xenere un atractivo para que eso xenere o uso logo da lingua. Eu como dicir que eso, claro, non é un problema estrictamente da propia lingua para min, é un problema do produto xeral, dicir, a lingua ben utilizada nun produto audiovisual que non é atractivo en si mesmo non vai permitir o propio produto que xenere ese atractivo. Entón, eu creo que é un tema xeral do audiovisual galego. A pregunta debería de ser: o audiovisual galego en xeral é atractivo para a sociedade galega? Eu creo que esa é a pregunta, e esa incluirá o tema do idioma. Sobre ese tema, bueno, cada un terá a súa opinión. Eu, sinceramente, creo que a día de hoxe de momento non é todo o atractivo que debería, pero tamén creo que a día de hoxe todavía non creamos os creadores en total liberdade como va poder conseguir ser todo o atractivo que deberíamos. O audiovisual en todas partes do mundo eu creo que é unha forma de arte e unha forma de cultura demasiado atrapada pola necesidade de ter clientes. Quero dicir, de xente que o vexa nas televisións e logo nas salas de cine. E xa sei que me estou escapando do tema, pero me parece de interese isto. Os datos da tele son os mellores datos das autonómicas agora mesmo. A Televisión de Galicia ten máis audiencia que ninguén. Me refiro das autonómicas. Nese aspecto, si... Quero dicir que outras formas de creación artística, como pode ser a literatura, a pintura... A música tamén ten certas dependenzas, pero tamén ten unha parte bastante libre, pero sobre todo a literatura
a literatura que se produce no noso país, pois é unha literatura que se produce desde uns presupostos moi amplos de liberdade creadora, sin estar simplemente todo o tempo pensando se iso que estás escribindo, ese poema, esa novela, pois vai a xenerar lectores. O autor o que está traballando e tratando de expresarse a sí mesmo, sin outros condicionantes. E logo, sabemos que a literatura galega, bueno, dentro do que é a cultura do país e os problemas que ten, bueno, pois funciona medianamente ben. Dende logo, dende os tempos das cantigas medievais, pasando por o xurdimento, pois é o gran valedor da nosa cultura e do noso idioma. E creo que ten que ver eso ca liberdade creadora. Creo que pero eso pasa en todo o mundo, creo que o cine e a televisión está demasiado presa da necesidade de ter clientes. Presa de presa ou presa? De rápido ou de cautiva? Bueno, Dalle. cativa, sí. Está cativa de ser, de ter que xenerar beneficios. A literatura ten unha sorte enorme. A literatura non necesita tanto xerar beneficios que se necesita para un libro son moi pequenos, ¿no? para editalo. Analizar un pouco a literatura e o cine, vou centrarme na televisión de Galicia un pouco como ferramenta para difundir a lingua. No meu caso, son xornalista e levo casi 8 anos traballando nos informativos. Quería preguntaros por a lingua que se emprega nos informativos, porque eu creo, desde o meu punto de vista, que moitas novas son novas feitas en castelán traducidas ao galego. Con expresións, por exemplo, de a carne o respeto, Entón, quería saber que ferramentas poderíamos empregar por como se podería facer un informativo meramente galego, porque ás veces os testemunhos dos propios persoaxes que conforman a noticia pois son galegofalantes de toda a vida que se nota, e parece outra lingua diferente a que emprega o xornalista, que neste caso podo ser eu que non fun galegofalante desde pequeno, non? Entón, quería saber a vosa opinión sobre ese tema e un pouco a importancia que ten pola audiencia que os informativos teñen en Galicia actualmente. A miña opinión é hai unha noticia, hai un total que é un tipo da rúa que está falando, entón falan unha cousa que non é galego normativo, que non é correcto, que emprega unhas palabras que todos sabemos o que di, pero que non son correctas. Logo aparece un tipiño que non fala galego na súa vida, pero que está ali falando neste galego TVG informativos, que é absolutamente correcto, pero que ninguén entende. E logo, nin o outro están dentro dese ideal de idioma que ás veces se defende. Entón, esa é a realidade. Quer dizer, isto non é nin bo nin malo, é así. Non é a realidade que eu vexo, Hai unha xente que fala nun galego vivo da rúa que non é correcto, porque cando van a xente a falar, é dicir, depende cal é o contexto da noticia, é dicir, non é mesmo a noticia desta xornada que caeu un guindastre en Caldas. Entón, se van a señora de Caldas, a señora non fala un galego normativo, aparece un tipo da tele que o coñeces, que sabes que traballa ali, que está ali, tal, e logo na cafetería non fala galego, entón, está falando un galego que é absolutamente correcto e que, como te chamas ti? Teresa. Como di Tareixa, rapaza, estás navaza. Entón, fala unha cousa que non concorda co outro. Entón, isto pode ter dúas lecturas, contestando ao que decía antes Raúl Veiga Castelao. Efectivamente, como labor normalizadora non é bon que haxa dous idiomas, como realidade é certa. E como se consigue a normalidade? E aí, como discuten autores, hai xente que cree que é necesario estar máis pendente das historias. Eu creo que é necesario entreter. Quer dizer, eu creo que desde o compromiso total da xente que queira defender a inmersión do galego dos demais, porque, é dicir, hai outra cousa que tamén pode ser. Vamos defender o galego para dicir que hai 10 que o falamos ben e 1 millón que non teñen nin puta idea. Entón, esa é unha posibilidade. Hai outra posibilidade que imos facer que falar galego sexa algo máis común, que hai xente que o fala fatal, e tal, bueno, pois ten días, non? Perdona, eu podo decir unha cosa, que despois esquezo. Que non hai dous idiomas aí, hai un. No, que parecen dous idiomas. Digo que lle parecía a ela, que dicía ela que lle parecía a ela. Tampouco parecen dous idiomas. Aí hai, de principio a fin, un idioma, que é o do señor que está falando en non normativo, pero nun galego absolutamente correcto. Eu penso que
calquera debe de ter a opción no seu país a intentar falar o seu idioma, aínda que, como por exemplo no teu caso, non sexa un idioma de nacemento, senón aprendido, e calquera o pode falar da mellor maneira que el considere, excepto nos medios de comunicación, onde os profesionais teñen a obriga inexcusable de sabelo falar e ben. Na Galicia, o 90% dos profesionais non están comprometidos co seu traballo e coa súa labor de falar galego facendo informativos. Quero dicir, o que dicía Paco, quizáis fago a nova en galego e despois tomo un café e xa fago o castelán. Incluso podo entrevistar a persoa en castelán. Pero eso ten... Unha experiencia persoal na que atopeime eu, porque eu traballei sempre polas delegacións, nunca estive en San Marcos. Persoas as que entrevistas nas vilas e aldeas pequenas fan un esforzo por falar castelán porque creen que non se les entende falar galego. E din que o idioma da televisión de Galicia, ese galego que eu non sei falar, cando falan un galego perfecto, dende que, vamos, que o mamaron desde pequeniños e que saben perfectamente que están falando ben. Entón, fan un esforzo para intentar falar castelán ou para mellorar ese galego que les falan, cando é un galego que perfectamente. É que eu penso que non pode quedar dúbida, non lle pode quedar a ninguén de que aí só hai un idioma, é o que está falando o señor que está sendo entrevistado. O resto non é galego. É outra cousa. Nos meus tempos chamábase castrapo, agora non sei por que non lle chaman, e chamanlle de... Galego xunteiro. De outra maneira. Pero... un maior compromiso, digo eu, porque creo que aquí sou un observanista. Pois eu... maior compromiso dos... Eu penso que non. Eu non necesito para nada o compromiso persoal de ningún xornalista. Necesito que cando saia na televisión fale ben o galego. Despois, se eso é posible ou non é posible, non o vamos a discutir. Pero digo porque isto xa foi unha cousa moi falada. Xa temos falado en dobraxe hai moito tempo, non? Xente que ves nas salas de espera falando castelán e que logo entra a facer o TEI e fala en galego ou nun galego ou no que sexa, non? A min os compromisos persoais, unha vez, tanto me teñen. O que quero é, como no caso de Aznar, non? Que na intimidade fale catalán. Pois estes que cando saian na televisión falen ben o galego. Despois, como que fale arameo ca súa muller e cos seus fillos. Eso tanto me ten. Claro, pero no traballo non é un compromiso persoal, é un compromiso da xente que pagamos o seu traballo. É dicir, a exixencia de que calquera que saia no medio de comunicación o faga ben. Ou a calquera se lle ocorre pensar que un que presenta na televisión española vai poder dicir vou pa casa. Dura un telediario, pero aquí duran 40 telexornais. Por qué? Porque o que ten que exixir que eso non ocorra, non o exixe. Tamén che garanto que o día que o exixa, vamos, en fin, quero che dicir que polas vilas irán buscando quen lles dé a clase rapidamente todos os que agora non o fan. Compromisos persoais, eu creo que sobran. Non fai falta iso. O que o importa é o compromiso profesional. Para que estás ali se non o falas ben? Que te cambien e poñan outra persoa. Así de duro é, pero así foi en dobraxe. Eu creo que hai que desterrar, o que di Charo é clarísimo, hai que desterrar iso que di Paco de que esa señora non fala galego correctamente. No, pero vamos a ver, a señora de Caldas que di Paco. No, él falaba de que podía entenderse que había dous idiomas. Eu quero deixar claro que hai un idioma. Digo que falaba, que ela pensa que falan distinto. Sí, claro. Chamalle dous un ou falan distinto. No, pero que, claro, creo que o feito de que esa persoa pois non pode algunha palabra non a pode utilizar, pero te podes levar unhas sorpresas enormes escoitando a xente das vilas que está falando galego de toda a vida e cando digo unha sorpresa o que está eso achegado á normativa realmente o que fala esa xente nas vilas, non? Bueno, entendes que eu non estaba denigrando para nada como fala a xente, non? Senón o contraste que hai ás veces que excede do procesable, porque a pregunta enfiei na ca de Raúl da posibilidade de expandir. Sí, eu creo que o que dicharo creo que é así, o compromiso nese caso, o que nos importa é que realicen ben o seu traballo. De todas maneiras, eu creo que sí que hai un problema de compromiso, sí que hai un problema de persoas que traballan en medios de comunicación en galego, pero que non teñen ningún tipo de interés, compromiso no idioma e que traballan neses medios de comunicación porque lles tocou e, bueno, ilícitamente están aí, pero non teñen un tipo de compromiso co noso idioma e en canto puderan facer ese traballo en español, pois o farían. De feito, a veces se produce ese debate, a veces se produce un debate tan non sei, tan esperpéntico como de por que na TVG non hai cosas que se emiten en español. Hai xente que trata de
de que ese debate se faga, e cando trata de que se faga, trata para que sexa así. Xa son moi breves, xa sei que eu son un coñazo, pero creo claramente que é a miña obriga. A mí me pasou unha anécdota curiosa. Eu nun programa no que traballaba decidimos facer eso típico dun programa todo con tomas falsas. Eu collín todos os brutos do programa para escoller as tomas falsas. Despois de velas, foi unha redacción, había dous presentadores, un programa que se facía en plató con dous presentadores, unha parella de presentadores, e cheguei ali e dixen: é imposible facer este programa de bruto, de tomas falsas. Por qué? Home, porque cada vez que vos equivocades vos pasades ao español. Cada vez que se equivocaban, había que cortar, se pasaban ao español. E non hai pouco unha locutora, bueno, iba a decir que non iba a decir a radio, pero é estúpido, evidentemente que radio vai ser, na Radio Galega está facendo un programa evidentemente en galego, pinchan un disco, ela cree que está un micro pechado, non está pechado, e empeza a dar indicacións ao técnico que salen en antena en español. Bueno, creo que hai cousas moi serias, e efectivamente esa presentadora, eu non quero que quede sin traballo, non lle desexo nada malo, pero seguirá e seguirá e seguirá. Claro, é que isto é tomadura de pelo, francamente, non? Claro, é que se desprecia un idioma do que se come, é que eso, o vou decir así, que eso é cojonudo, despreciamos un idioma do que comemos, é unha falta de respeto impresionante. Se non lles gusta o idioma, pois que non traballen en ese idioma, traballen en outro idioma e xa está, e deixen os profesionales que queren traballar no noso idioma e que o queren dignificar, facelo. Claro, e que non estén pinta protestando, e por que tengo que dar a noticia en gallego? Home, por Dios, é unha tomadura de pelo. Eu creo que temos que ser radicales. Unha das maiores exigencias saber galego para traballar na televisión de Galicia. Creo que debe ser unha das primeiras condicións para saber. Temos algunha intervención? Sí, adiante. Son traductores simultáneos, son intérpretes. No, porque desde onde levas dicindo iso, creo que como compañeros de profesión debo puntualizar isto. Despois, unha pequena reflexión, como eu estou equivocado, pero eu creo que faltan estudos a nivel xeral do que é isto da lingua e da súa economía, os empresarios estes do idioma. Canta xente haberá en Galicia que vive de papel? Moitísima. Moitísima xente. 15.000, 500.000. O idioma dá de comer a moitísima xente. Moitísima. E en castelán e en todas partes. Primer plato, segundo plato, pero quero dicir, pero é que non, cal é o límite? Quero dicir, falas dos actores, dos de todo, en xeral. Es que eso non entendo. Profesionais, en xeral, que viven do galego. Eu son estudoso da traducción. Pero, perdona, por matizar, é dicir, todos os que traballamos na tele e na radio vivimos do galego. Sí, pero máis É que a veces fais esta pregunta en sentido pexorativo para dicir quen vive de estar de... Quen vive, o sea, quen cobra o seu diñeiro do galego. O sea, mesmo Galicia bilingüe vive do galego. Sí, claramente. O sea, bueno, cantas subvencións se coñecen onde a palabra galego non aparece. O sea, todo neste país, nesta comunidade autónoma, ten que estar en galego. Eu creo que non hai ninguna soa subvención aquí na que non haxa que teña que estar todo en galego. E cantos textos vimos os aquí presentes que estean ben adaptados en galego. O sea, se hai unhas 400.000 persoas, calculo, que deben vivir neste país do galego, eu creo que unha media de 100.000 deberían escribir ben en galego. Eu creo que non o fan. O ámbito cultural, falando dos guionistas que escriben en galego, non. A ver, aquí da cultura só se pode vivir do galego, porque aquí en español non vives. Aquí se publicas en español, non che publica ninguén. Se editas un disco en español, non che publica. Pero toda é traducción. Hai dolores, porque te lavas a cara, hai dolores que te cheira sempre a flores. Lama tumbá.
Bueno, pero todo, perdón, todo é traducción, todo non é traducción. Non, é traducción mental. É Non, traducción... todo non. Eu cando escoito, vexo o idioma que está por debaixo. Entón, e de feito faltan estudios realmente sobre a economía da lingua, a cantos dá de comer e tal. Os problemas de sociolingüísticas que hai. A sociolingüística está dirixida onde xa o galego está perdido. O sea, ninguén fai estudios de sociolingüística sobre as aldeas de Lugo ou Ourense que falan en galego, non. Na Coruña perdeuse... Home, pois vai aos sitios onde non está perdido e intenta recuperar. Ben? Bueno, na Coruña é a cidade onde máis galego se fala. Logo hai dúas rúas principais onde hai unha serie de xente tal, e logo ao redor estamos os que vivimos dos barrios que vivimos de vilas, de aldeas que todos somos tal. Fora da Coruña hai así ese rollo tal, entonces non estou de acordo. Eu creo que a conciencia lingüística, que é unha cosa que nos falta, e inclúeme tamén, que nos falta aos profesionais que traballamos, o sea, sexamos traductores, sexamos profesores, actores de dobraxe, o sea, hainos de todos os ámbitos, hainos de todos os ámbitos. A miña pequena experiencia na dobraxe é unha persoa que tivo que repetir un take, que era, pola tarde non sei, pero pola noite non. Pois iso tivo que repetir, porque dicía, pola tarde non sei, pero pola noite non. E o peor é que non se daba conta. O peor é que non se daba conta. Sigue dobrando, o sea, non é unha persoa que non estea nese ámbito. Ben, eu dei cursos de fonética da lingua galega a actores de dobraxe. Algúns deles están dobrando a día de hoxe e todos eran castelán falantes. Algúns deles, cando se meteron, preguntaron a un determinado director de dobraxe se tiña que facer un curso para perfeccionar a súa lingua e a resposta foi non. Entón, a conciencia lingüística eu creo que sí que fai falta porque está traballando niso. De calquera xeito, a miña pregunta sería, bueno, son dúas. Unha, porque creo que os temas da dobraxe das linguas están sacados do español, non? Gustaríame saber realmente das linguas das que se traduce cara ao galego, no ámbito da dobraxe, porque eu creo que non é do inglés maioritariamente. Eu creo que é do castelán. O sea, moitas das cousas... A ver, moitas das series que están, o sea, os textos veñen en castelán, non? E de feito iso sei, non? E despois, se estaríades de acordo, como fai un pouco TV3, non? Que homologa tradutores, lingüistas, non a dobradores, non? Se os profesionais estaríades de acordo en que houvese unha homologación por parte, obviamente, da Televisión de Galicia, estou pensando, por exemplo, de Apradoga, non? O sea, pensar nunha homologación para actores, directores, actrices de dobraxe, lingüistas e tradutores. Quero dicir, que vos parece o tema dunha homologación para os profesionais dese ámbito? Eu pido vos que contestedes de maneira breve porque estamos xa fora de tempo. O único que podo dicir son dúas cousas. Unha, respecto ás traducións veñen do inglés ata onde eu sei. A xente non traduce nin a xusta do inglés, nin a xusta do castelán, traduce a xusta do inglés, o castelán non, o castelán é un atranco. Ninguén fai unha comparación entre unha traducción e outra, o mellor entendín mal. Xinjiang era un caso particular porque viña do xaponés e etcétera, etcétera. Pero o 90 e tantos %, das traduccións é que non se toca o castelán para nada. Eu, por exemplo, comprobei a cousa esa de cans, dogs e tal, etcétera, despois. Non antes. A min antes me molesta porque eles chegan a solucións que ao mellor eu non chego, ao mellor eu chego a outras distintas. Me explico? Non que digo que sexan mellores ni peores, me extraño moitísimo. Polo que eu sei, non se traballa do castelán, traballase do inglés. Respecto á homologación, non sei cales son as intencións que hai detrás desa pretensión. Pode ser que sexa boa ou pode ser que a homologación adea á práctica e ao contraste, que foi o que veu sendo ata agora. Non sei cal das dúas é mellor. Eu, en canto ao que dis, é verdade que moitas veces se traduce directamente, o traductor traduce directamente do castelán. Pasa habitualmente con series xaponesas, coreanas, tal, que lles é moito máis cómodo, moito máis fácil, e de aí, bueno, iba a dicir, de aí, o de estar inzadas de castelanismos, non o sei, porque noutras ocasións non, é o que dixera, a traducción é directa e máis vai ao castelanismo, eu supoño que por pouca competencia lingüística. Non o sei.
En canto á homologación, non sabría que dicirche. Non sabría que dicirche, son, en todo caso, algo que teria que estudiar a TVG. Igual non é malo. O que diste de que perviva xente con moi pouca competencia lingüística dobrando, eso ten unha explicación clara. Desde hai non moito tempo, pero uns 5, 6, 7 anos, hai empresas que non están cumplindo a legalidade vixente nos pagos, no que teñen que pagar por as dobraxes, os actores e as actrices de dobraxe e os directores. Fomentan continuamente o que se fagan cursillos de onde sacan xente, ao mellor non moi competente, pero que pode traballar por debaixo dos precios legais. A televisión galega non pode darlle traballo a esas empresas. Sen embargo, non só o está dando, senón que o está dando a espuertas, que non sei se é normativo, pero a espuertas. Entón, é moi posible que xente que non pronuncie vogais nin teña un galego siga traballando porque está traballando en sitios onde se cobra por debaixo do convenio e non hai, evidentemente, se pagas por debaixo do convenio non lles vas a exixir encima que o fagan ben. Pois, moi ben, moitísimas gracias a todos e, por suposto, a vos. Creo que foi unha xornada moi interesante e que se tocaron cousas, creo eu, que moi serias e que esperemos que de todo isto nos pasen despois nota, que creo que así se vai facer, de todo isto se pase nota e despois recuperar todas estas cousas moitas das cousas que saíron aquí. Gracias, de verdade, e nada. Gracias a todos.